Estou convencidísima que moitos e moitas de vos agardabades a visita a Javier de la Iglesia Arte Floral. Hola, Javier. Hola, que tal? Porque que se ti non nos aconsellas parece que non temos ideas e que é mellor que ti. Sí, queremos asesoramiento porque chega o día da nai. Chega o día da nai, chega un día de regalar, chega un día de demostrar ese cariño, o amor máis fraterno, o amor máis puro, o mellor amor, creo eu. E as flores son fundamentais. Exacto, pon unha flor no teu día da nai. Aí está. Bueno, flores, plantas e de todo. Exactamente. De feito, hoxe temos nada, unha pequenísima mostra porque evidentemente miredes para onde miredes na floristería de Javier de la Iglesia, evidentemente, todos poderían ser agasallos, calquera cousa que vexades. Pero a ver, que nos recomendas para este 2026, para esta data tan sinalada? Pois mira, para este día é un día que se vende moita planta. Tamén ramiños, que vamos a ver algún exemplo por aquí neste vídeo, pero eso facémolo máis achegado ao día, nos podemos ter feitos. E plantas están empezando a chegar as primeiras, como son estos exemplos de aquí, e máis que vai haber. Pois podemos ter así, pois por exemplo, algún orquídea, este teñida, por exemplo, pero podría saber de máis colores e naturales, cunha macetiña, así en cristal, blanco, un pouco opaco, pero que deixa pasar a luz, que eso é importante para as orquídeas. Vamos a recomendar, xa que falas diso, de novo algún consello, porque eu non teño sorte cas orquídeas. Pois mira, son sorte plantas... non, hai que saber, tamén é importante. Tamén son plantas caprichosas, como todas, pero se tes un sitio onde ten luz, se tes un pouco de cuidado co riego, un día faremos un vídeo sobre o riego das plantas, e explicámolo, que lle pasa a luz a raíz, ben sea por encima, se translúcido ainda mellor, e con eses pequenos detalles non deberías ter problema cas orquídeas. Eu xa sei cal é o meu problema, a humidade. Regamos de máis sempre, casi sempre. No, en xeral da casa. Sí, tamén. Creo que tamén inflúe, que hai que ter en conta a humedade da casa para regar as plantas tamén, un pouquiño. Faremos un día un vídeo para explicar todo isto. Por favor, imperiosamente, próximo. pero vos se sabedes coidalas ou se tedes un pouquiño máis de atine con estes consellos, mirade que agasallo, por favor. Que despois florece en blanco. Claro, hai que sabelo, porque é teñida. Correcto. E despois temos tamén, pois mira, algunha composición de plantas, así en base, por exemplo, como esta rosa ou esta de aquí. Outras plantas, pois por exemplo, esta planta que é así unha bromelia, que é máis exótica, unha briésia, perdón, e vai nesta caixiña así, por exemplo, decorada. Que nos encanta, por certo, que cousa original. Pode ser a caixa, pode ser unha maceta, isto escollémolo ca planta, cando veñamos a escoller a planta. Vale. Pero viñeron moi bonitas estas caixas. Sí. E logo tamén temos estes detalles así en caixa, tipo sombrerera pequeniña dunha planta crasa, que tamén é moi mona. A verdade é que neste envase llevou a chamar, pois é super original. E despois tamén temos a mesma planta, a mesma non, pero planta crasa, así xa máis grande, pois nunha taciña, por exemplo. Taciña? Sí, unha taciña po almorzo. Unha taciña po almorzo, sí. Mirade que cousa